A ASE o SEDIS do Grupo Municipal Socialista considera logo do anuncio realizado polo equipo de goberno de Gonzalo Pérez Jácome que levar a cabo medidas como a de prohibición dos usos de parques e espazos deportivos públicos a determinadas horas de xeito unilateral é prexudicial para a veciñanza. En concreto, deuse a coñecer que o novo horario dos espazos públicos con carácter recreativo, entre os que se atopan os parques infantís, as instalacións deportivas e áreas similares, será posible só entre as 8 da mañá e as 11 da noite. Dende o Grupo dos Socialistas reclamarán coñecer os detalles desta nova limitación que advirten non leva aparelladas outras alternativas. Simplemente o que exiximos, que eu creo que o máis razonable, é que se nos dé unha explicación de que parques se van a ver afectados, de que maneira, quen vai a supervisar que se cumpra esa limitación horaria e, por suposto, botamos de menos que as decisións políticas de Gonzalo Pérez Jácome funcionen a base de caprichos e arroutadas e non se teña en conta a hora de tomar este tipo de decisións que coartan en certa maneira os dereitos da veciñanza, o consenso político e tamén a opinión veciñal, que eu creo que é fundamental neste caso. Tamén pedirán que se tomen medidas para a mellora do servizo de limpeza, desbroce, iluminación e servizos básicos ante o aumento de incidencias. Nesa mesma moción solicitan que a Xunta de Seguridade Local aborde a problemática especificamente nos barrios da Ponte, o 21 e o Pino. Bueno, nos trasladámola ao Pleno do Concello que se celebrará este venres en dúas vertentes, sobre todo, non? Unha é logo de falar cos responsables de asociación e veciños da zona da Ponte, do 21 e do Pino, pois, lóxicamente, levalo como un punto da orde do día específica a vindeira Xunta Local de Seguridade, que é onde están todas as forzas e corpos de seguridade e todas as administracións responsables para tomar medidas. En clave do Concello de Ourense, o que tamén nos trasladaron estas persoas é que hai un atenuante a toda esta situación, a este repunte de incidencias, que é o abandono dos nosos barrios. E iso se traduce en que o Concello de Ourense debe implementar as medidas para que haxa unha maior limpeza, porque hai un déficit de limpieza en todos estes barrios e noutros da cidade, tamén de desbroce, lóxicamente, falta de iluminación en moitos casos e tamén carencia de servizos básicos, que xa digo, son un atenuante tamén que produce, en moitos casos, esa inseguridade e esa preocupación dos veciños e veciñas. Nos recollemos o gancho e exiximos que se tomen medidas.